Ola, gustaríame que explicasedes un dos paradoxos máis famosos das matemáticas da antiga Grecia, que é o de Aquiles e a tartaruga. O paradoxo de Aquiles e a tartaruga é un dos paradoxos do filósofo grego Zenón para probar que o movemento non existe, tan só se trata dunha ilusión. Seguro que lembras aqueles problemas de física que dicían un coche sae do punto A, poñamos a 60 km por hora, e simultaneamente outro coche sae do punto B, que está a 1 km de A, e sae no mesmo sentido da marcha, pero este a 20 km por hora. Cando alcanzará o coche que saiu do punto A ao que saiu do punto B? Supoñamos que se encontran aquí, neste punto, e fagamos os cálculos para determinar esa distancia. Dada a fórmula da velocidade, esta de aquí, o espazo percorrido polo coche que sae de A é 60 polo tempo que tardan en encontrarse os dous coches. E ademais, este espazo será igual ao espazo percorrido polo outro coche, o que sae de B, máis 1 km. E se agora temos en conta a velocidade deste segundo coche, que son 20 km por hora, entón teremos esta fórmula de aquí. Agora podemos deducir que 60t é o mesmo que 1 máis 20t. E se despexamos t, obtemos que o tempo que tardan en atoparse os dous coches é exactamente un partido de 40 horas. Ou o que é o mesmo, 1 minuto e medio. Polo tanto, o alcance prodúcese cando o segundo coche, ese que sae desde o punto B, recorre medio quilómetro, ou o que é o mesmo, cando o primeiro coche percorre 1,5 kilómetros. Pero claro, todo isto supoñendo que o movimento existe, e que a velocidade é a razón entre o espazo percorrido e o tempo empregado. Pero xa comentamos que o paradoxo en cuestión pon o foco en que o movimento é unha ilusión. O tema é que a tartaruga reta a Aquiles a unha carreira. Aquiles, seguro de vencer cómodamente, dalle a esta unha vantaxe, poñamos de 1 metro. E a tartaruga dille, para cando ti chegues a percorrer ese metro que nos separa, eu xa non estarei ali, estarei un pouquiño máis adiante. Aquiles voltará a recorrer ese pouco máis que avanzou a tartaruga, pero de novo, cando chegue, a tartaruga non estará ali, senón que estará outro pouco máis adiante, e así ata o infinito. Aínda que a diferencia que os separa sexa cada vez menor, a tartaruga sempre vai dicirlle a Aquiles que ela está por diante. Non importa cantas veces o repitan. Cando Aquiles chegue a onde a tartaruga estaba, ela xa estará un pouquiño máis adiante e así nunca poderá coller. Ou si? Vexamos isto concretando con números. Supoñamos que Aquiles corre o triplo de rápido que a tartaruga. Mentres Aquiles recorre ese metro que o separa, a tartaruga vaise mover 1/3 de metro. Cando Aquiles corre ese 1/3 de metro, a tartaruga xa avanzou a terceira parte de 1/3 de metro, é dicir, 1/9. Pero Aquiles non se rinde, e cando corre ese 1/9 de metro, logo a tartaruga xa avanzou 1/3 de 1/9, é dicir, un partido de 27, e así sucesivamente. Como este proceso se repite sen parar, se chamamos por ese a distancia que recorre Aquiles, temos que vai percorrer esta suma finita de aquí. E se agora multiplicamos ambos lados por 3, temos esta ecuación de aquí. É dicir, que 3s é igual a 3 máis s. Polo tanto, se despexamos, temos que s é igual a 3 medios. Isto é, Aquiles terá que percorrer 1,5 metro para coller a tartaruga. Polo tanto, esta idea da época sobre que o movimento é unha ilusión realmente non é así.
De feito, podes comprobar ti mesmo, realizando os mesmos cálculos que fixemos aquí, que dá igual a distancia que deixa Aquiles á tartaruga, ou canto máis rápido vai a este, porque Aquiles sempre alcanzará a tartaruga. O aparente paradoxo é pensar que a distancia, que consiste nunha cantidade infinita de puntos, ten que ser inalcanzable. Pero é que o feito de ser unha suma infinita non impide que esta sexa unha distancia finita.